Aristóteles. Aristóteles é fiel ao modelo empírico, parte dun análise de 158 constitucións. Ele tentaba atopar as solucións aos problemas formulados na polis grega. Considera vivir en sociedade que é algo propio do home. Ele tentaba atopar un mellor réxime político. O home ten que vivir nunha polis para poder desenvolverse plenamente. O home é un animal político por natureza, pero ademais tamén existen outros animais sociais, pero a diferenza deles, os homes posúen capacidade lingüística, e isto permítelle falar e poder comunicarse entre eles sobre o xusto e o injusto, o conveniente ou prejudicial, etc. Chegando a un acordo que está recollido nas leis da cidade. En resumen, o home posúe por natureza a capacidade lingüística, da que só atopa uso e función en convivencia política, na polis e na vida. Ser verbo dunha polis é a parte da natureza humana. A cidade existe para facer posible a vida plenamente, que é a vida de convivencia, xa que por encima de todas as necesidades cotiás, o home aspira a vivir dun mellor modo posible e, polo tanto, convivir. A polis está estruturada, é unha unidade que está estruturada en clases sociais diferentes. Pero cuxas funcións están integradas. Os cidadáns chegan a un acordo básico que constitúe a cidade, é a súa constitución, que en grego significa politeia. Cando a constitución cambia, a cidade non é a mesma, pasa a ser outra. Por cidade entendemos o conxunto de cidadáns suficiente para poder vivir en autarquía dotados dunha constitución. Por cidadáns son todas aquelas persoas sen as cales non pode existir a cidade. A cidade non pode existir sen mulleres, sen obreiros e sen escravos. Estes non son cidadáns, senón que son elementos subordinados. Os cidadáns son todas aquelas persoas que teñen dereito, que participan no goberno e que participan na administración, e que dependen da Constitución. Na práctica, cidadán é aquela persoa cuxos pais tamén o son. A función dos cidadáns é facer política e, en tempos de guerra, combater coas armas. Un bo cidadán é unha persoa que está capacitado dun bo arete ou virtude política. É capaz de mandar e obedecer e, ademais, posúe as características propias da virtude dedicada á vida política, en especial a xustiza. A xustiza é a principal virtude do cidadán. Consiste en dúas causas. A primeira é en obedecer as leis da cidade e a segunda é tratar ao resto como iguais dun mesmo. Tamén existe a injustiza, que é todo ao contrario, desobedecer ás leis, tamén consiste na desigualdade do trato entre os demais cidadáns. A natureza humana só alcanza a súa plenitude no cidadán, que é home adulto, libre, dotado de razón, que é capaz de obedecer e mandar, e que dispón de ocio suficiente para dedicarse ás actividades superiores, como, por exemplo, a política, a guerra se é necesario e, se é posible, a filosofía. Aristóteles pretende indagar cales son os tipos de réximes políticos e chega á conclusión de que na realidade existen 6. A monarquía, que é o goberno dun só home, o máis nobre e que goberna co consentimento do povo respetando as leis. A tiranía, que é o goberno dun só home, pero que está no poder debido á violencia e non actúa co consentimento do povo e incumpre as leis.
Aristocracia, que é o... A aristocracia, que é o goberno das cidades dos mellores e máis virtuosos, son os cales elegidos polos de mellor condición, oligarquía, que é o goberno dos cidadáns máis ricos, a democracia moderada, que é o goberno está nas mans de todos os cidadáns, pero están sometidos ás leis. E a democracia extremo demagóxica é o goberno de todos os cidadáns que non teñen respeto ás leis, con diferencia da democracia moderada. Non. Vais para atrás. Aristóteles pensa que no seu tempo xa non quedan monarquías nin aristocracias. A tiranía abunda demasiado, pero non pode ser considerada como un tipo de constitución, senón máis ben como unha falta de constitución. Os únicos réximes políticos que quedan son a oligarquía e a democracia. Na oligarquía mandan os ricos e na democracia todos os cidadáns libres. A ver, como ben falamos compañeros onte, Luís e David, para Aristóteles o mellor está no termo medio. O que quere dicir que o réxime político vai ser unha mestura de oligarquía e democracia, nunha polis onde os habitantes van a ser de clase media. Para poder participar no goberno só se exigirá unha riqueza moderada, o cal van ter a gran maioría. Os cargos van ser electivos e non por sorteo, xa que se intenta que as leis perduren. Aristóteles, despois de moitos cambios e moitas revolucións, chegou á conclusión de que o máis importante das leis é que duren, porque a súa duración consiste confírelle un prestigio social e un carácter necesario para que inspiren respeto. O problema do réxime político non é o de dedicarse a mellor, senón o cal dure máis. Para Aristóteles, en definitiva, non lle importaba a política, senón a ciencia, e o único que lle pedía a política era o mínimo de seguridade, estabilidade, ocio e liberdade para que algúns cidadáns poidan dedicarse á vida científica ou á vida contemplativa.